Pois, boas tardes e moitas gracias por asistir a esta xanela titulada Os segredos da tarifa eléctrica. Grazas ás persoas que están no local da Marea Atlántica nesta primeira xanela que facemos de forma semipresencial, por fin. Moitas grazas ás persoas que a seguides desde casa a través de YouTube. As novas dos últimos meses, especialmente as últimas semanas, con esta implacable suba nos prezos, experta no interese por entender como funciona o mercado de enerxía para que isto sexa posible. Como é posible que teñamos que poñer a lavadora de noite, que se lle baixe o IVA a factura e non sigamos pagando máis? Que pode facer o goberno, ademais de pedir empatía ás mesmas empresas eléctricas que ante a mínima regulación ameazan con poñerse a pechar centrais nucleares cando lles pete? Pois, na Constitución Española de 1978 recoñécese varios dereitos fundamentais relacionados co acceso e goce da enerxía, tales como o artigo 15, que é o dereito á vida e integridade física, o artigo 43, que é o dereito á saúde, o artigo 47, que é o dereito a unha vivenda digna e adecuada, o artigo 45, que é o dereito a un medio ambiente adecuado para o desenvolvemento da persoa, ou o artigo 39, que é a protección á familia. Todo isto ten que ver co uso da enerxía eléctrica. E tamén temos o famoso artigo 128, do que tanto se fala últimamente, que di toda a riqueza do país nas súas distintas formas, e sexa cal fose a súa titularidade, está subordinado ao interese xeral. Recoñécese iniciativa pública na actividade económica. Mediante lei poderase reservar ao sector público recursos ou servizos esenciais, especialmente en caso de monopolio, así mesmo acordar a intervención de empresas cando así o exixise o interese xeral. Nembargantes, o dereito da Unión Europea, sobre todo de competencia, valerou de contido as previsións da Constitución Española, incluída, e de maneira moi notoria, a previsión do artigo 128. Na práctica, a posibilidade de aplicar o 128 pois quedou moi reducida con estas normativas, pero o Estado ten capacidade. Outra cosa é que haxa vontade, non, e ánimo de enfrontarse non só as empresas do sector, senón tamén o ideario da Unión Europea. Na Oficina dos Dereitos da Marea Atlántica atendemos a persoas que teñen moitas dificultades para facer uso da enerxía nas súas vivendas. Unha gran parte porque non saben da existencia dos bonos sociais que rebaixan a factura, e outra parte porque, con todo, pois hai certos consumos que disparan a factura e non teñen renda suficiente para afrontar o pago desas facturas. A pobreza enerxética é unha realidade e se non facemos nada para loitar contra ela, gañarán os de sempre. Ante os datos crecentes e alarmantes sobre a pobreza enerxética, reclamar o dereito á enerxía como un dereito humano é fundamental e urxente. Tal dereito parte da consideración da enerxía como un ben común e non como unha mercadoría, cuxos titulares son os individuos e os grupos. O esgotamento dos recursos fósiles, o escenario de crecemento de consumo enerxético, a alta dependencia do exterior, o cambio climático e o gran aumento da pobreza enerxética nos últimos anos fainos configurarlo necesariamente como un dereito humano e a unha enerxía accesible, renovable, sostible, fiable e moderna para todas e para todos. É por este motivo que desde a Marea Atlántica propoñemos, e de feito forma parte do acordo de investidura, a creación de Coruña Enerxía, un operador enerxético municipal 100% público que permitiría ao Concello da Coruña operar promovendo unha política enerxética conforme ao interese xeral, co foco posto na xustiza social e na protección medioambiental. Pero, bueno, esta non é a única medida que deben tomar as administracións. Pero, bueno, marca o rumbo, digamos, que debemos seguir, no que un sector estratégico como da enerxía ten que estar participado e regulado polas administracións públicas coa fin de garantir este dereito. Sen máis, paso a presentar o convidado de hoxe, o cal agradezo a súa disposición e total amabilidade de desplazarse ata aquí para que podamos coñecer mellor como funciona o mercado da enerxía eléctrica e por que nos está afectando a maneira que nos afecta. Andrés Breijo é experto en tarifas eléctricas e mercado eléctrico, colaborou con diferentes entidades como a Asociación de Familias Numerosas de Galicia, con Facua, Adicae, UGAL e diferentes asociacións de instaladores electricistas da Coruña de Pontevedra. Na actualidade colabora co Instituto Galego de Consumo e participa regularmente no Galicia por Diante da Radio Galega. E, bueno, moitas grazas, Andrés, por a tua presenza e tes a palabra.
Boas tardes. Gracias pola invitación. Bueno, intentarei resumir un pouco, porque a presentación podíamos levar aquí hasta as tantas da noite. Resumir ir ao máis principal, que é a factura, e como poder explicarles un pouco de que se compón, por qué e como poder aforrar e reducir o coste da misma, non? Entonces, desde o día 1 de xullo deste ano, díronse dúas circunstancias, que houve un cambio na estructura das tarifas eléctricas e que non sei se facendo coincidir deliberadamente ou unha coincidencia, subiron os precios da enerxía. A factura de electricidade está composto de varios conceptos, que explicaré máis adiante, pero inicialmente, hasta o 31 de maio deste ano, había tres tipos de contratos. En cada un aquí había hasta 10 kilovatios de contratación de potencia, había tres tarifas, de 10 a 15 kilovatios, outras tres, e a partir de 15, unha. A maioría de contratos, de 26 millóns e medio de contratos, temos unha potencia de 10 ou menos kilovatios contratados. E dentro desas tarifas había 2.0A, DHA, DHS, unha tarifa con un precio único, unha tarifa con dous precios e outra con tres. Oirían falar moito da discriminación horaria ou da tarifa nocturna. De 10 a 15 kilovatios había o mismo, pero con outros precios, outras tasas, e a partir de 15 kilovatios. Entón, agora, todo isto cambiouse. Hasta 10 kilovatios había opción de mercado regulado ou mercado libre. Desde 1 de xullo do ano 2009 hai a opción de contratar dentro de uns precios regulados polo Ministerio de Industria e a Comisión Nacional do Mercado de Competencia. Cada hora do día ten un precio diferente, varía según a subasta, ou ben co mercado libre e negociar con a compañía, con a comercializadora, o precio e as condicións que lle ofrece. Se te interesa ou non interesa. A partir de 10 kilovatios xa é obligatorio o mercado libre. Estas tarifas desapareceron, elimináronse todas e quedou unha única tarifa hasta 15 kilovatios, que é a 2.0 TD. Desde o 1 de xunio, se antes tiña unha destas, ahora solamente hai esta tarifa. Pero sigue, ainda que sexa hasta 15 kilovatios, sigue sendo hasta 10 kilovatios a opción de mercado regulado, mercado libre, e a partir de 10 kilovatios, mercado libre. Antes as tasas eran diferentes, ahora as tasas son as mismas. É a única diferencia, o único matiz. Pero sigue sendo moi importante esta consideración de ter a opción de mercado regulado ou mercado libre. Os costes da factura, hai un termo de potencia, un fixo que se paga consumos, non consumos, en base á potencia que temos contratada e que sirve para poder utilizar determinados electrodomésticos ao mesmo tempo. Se nos pasamos desa potencia, salta automático. Entón, iso ten un coste fixo. Ahora mesmo, variaron, está composto de tasas e marxe de comercialización. Despois, a factura explica. Despois está o termo de enerxía que pagamos polo consumo que temos e despois están os impostos. Especial de electricidade, alquiler de equipo de medida e o IVA. Isto, tanto dá que sexa mercado regulado como libre, as tasas son igual para o mercado regulado como libre, o que varía é o marxe de comercialización, que isto é igual para todos. Pode avanzar. Aquí ves o que sería unha factura. Agora temos dous términos de potencia. Se antes tiñamos un contrato de potencia, 3, 4 kilovatios, 5 kilovatios, agora temos un para a noite e outro para o día. Pode ser o mismo ou diferentes. Antes había un só. Agora pode haber os 4 kilovatios en outro do día ou como queira contratar cada usuario. Polo precio que está fixado polo goberno, costa tanto. A parte disto, aquí hai un marxe de comercialización fixo. Ese marxe de comercialización é para o mercado regulado. Iso é o que cobra a compañía por encargarse de comprar a corriente para nós e facernos a factura. Porque nosotros non podemos comprar no mercado mayorista. Entón, a compañía do mercado regulado
a comercializadora do mercado regulado, compra a corriente para nosotros no mercado mayorista ao precio do mercado e dá orden de que nos lo manda. A compañía distribuidora toma a lectura no contador e factúranos ao precio que marca o mercado regulado. E cobra este marxen por facer esa labor. Neste caso, con 4 kilovatios, ao ano cobraría 140 euros. Despois, na factura actual, temos as tasas. Estes precios marcan o goberno entre a Comisión Nacional do Mercado da Competencia e o Ministerio de Transición Ecolóxica, neste caso, onde será a enerxía ou ecolóxico, e despois o precio da enerxía. Isto sale dunha subasta diaria. Cada hora hai unha subasta. E nesa subasta compran as compañías do mercado regulado e as compañías do mercado libre, ao mesmo precio. Canto costa das 9 da mañá ás 10 da mañá? 6 céntimos. 60 euros megavatio hora, 6 céntimos kilovatio hora. O que o compre paga ese precio, da igual en que mercado esteña a comercializar. E despois, o imposto especial e o IVA. Por lo tanto, estes costes, menos este marxe, págase tanto no mercado como no outro. A raíz, desde xaneiro, que se cambiaron o sistema de tarifa, a estrutura, empezou a subir ao mesmo tempo o precio da enerxía na subasta, porque unha cousa é os costes fixos, con iso pagas transporte, distribución, mantemento, e unha serie de costes que hai na factura de electricidade, de todo o sistema. E despois está o precio de enerxía por outro lado. Entón, como subeu tanto o precio de enerxía, para amortiguar a subida, baixaron o IVA do 21% ao 10%. Hasta o 31 de diciembre. A partir de aí, veremos se sigue mantendo ou non este tipo de IVA. Para que vexan a diferencia, porque non todo a repercusión da factura, da subida da factura, se debe ao precio da enerxía, aquí, no caso do término de potencia, nas tarifas antiguas costaban 38 euros por cada kilovatio contratado ano. Ahora pasaron a 32. 30 de día e 1,4 de noite. O sea, 32 euros. Neste caso baixou. De 10 a 15 kilovatios costaban 44, e agora costan igual. Pero, no precio da enerxía do consumo, pasou de 4,4 céntimos a 13,3 euros. A 4,1 nas horas llano e a 6 milésimas nas horas baixas. A opción de elixir estes precios, a maioría dos usuarios, de 26 millóns e medio que podíamos elixir, tiñamos 1,5 millóns tiñamos esta tarifa. O resto, 25 millóns esta. Ahora todos temos isto. Con discriminación, queres ou non hai outra opción. E incrementaron estas tasas para recaudar máis e máis para obrigar a que o usuario fose a consumir nestes períodos. Porque, senón, había que fazer máis inversións en produción, en líneas de alta tensión, de baixa, para poder cubrir a demanda que todo o mundo consumimos ao mesmo tempo. Entón, hai dos termos de potencia, en lugar de un cubre o P1 e o P2, e depois outro P3, que é de medio. Ahora todo o mundo, no mercado regulado, porque a diferencia do mercado regulado e o libre non é solamente o precio, sino que no mercado regulado hai uns horarios, queiras ou non queiras, con os precios diferentes. No mercado libre, calquer compañía do mercado libre pode facer a oferta como lle plazca. Un precio fixo para todo o día, un precio fixo para todo o ano, poñer estes horarios, cambiar os horarios que queira. En base a iso, fai unha oferta. O usuario acepta ou non. Entón, agora, os períodos horarios saen das 12 da noite ás 8 da mañá, o máis barato. Ten unhas tasas de 6 milésimas, de 8 a 10 da mañá, de 2 da tarde a 6 da tarde, e de 10 da noite a 12 da noite, o período llano, que ten unhas tasas de 4,1 céntimos, e despois, das 10 da mañá ás 2 da tarde, e das 6 da tarde ás 10 da noite, onde ten as tasas de 13,3 céntimos. Para poñerles un exemplo, o precio, o ano pasado, foi un dos anos o máis barato dos últimos 20 anos.
o precio das tasas e enerxía na tarifa xeral foi de 9 céntimos e medio. Ahora, só de tasas aquí, hai 13,3. Pregunta, ¿esto quiere decir, lo que explicaste antes ahí, que lo más caro es de 10 de la mañana a 10 de la noche y lo más barato es de 12 de la noche a 8 de la mañana y que de 10 a 12 de la noche y de 8 a 10 de la mañana está en un punto intermedio? ¿Eso qué quiere decir? A ver, O sea, de noite, o máis barato, y luego, os tramos verdes, 2 horas, son 8 horas aquí. 8 e 8. Barato, intermedio e caro. o sea, lo más caro es de 10 de la mañana a 2 de la tarde y de 6 de la tarde a 10 de la noche. Pero iso é porque hai máis demanda. E ao haber máis demanda, porque todo o mundo vai consumir aí, suben as tasas para que a xente desplace consumo. Porque senón sobrecargan a demanda. E habería que fazer máis líneas, máis produción, e iso encarece todo. Pero claro, sí, es obvio, ahora que me acabas de explicar los horarios, me lo dejaste claro, es evidente que los horarios son los que la peña más Consume, consume, es los que por consume necesidad, más. son os máis caros. Claro, y luego en los horarios son los que lo consumimos menos, intermedio, y cuando no lo consume ni Dios, pues barato. Iso pasa en todo. A maior demanda, máis caro. En todos os consumos que poidas ter. Un coche, se ten máis demanda, sube o precio. Un tipo de carne, de peixe, de alimento, calquera, se hai máis demanda, sube o precio. E a oferta, máis demanda. E aquí- o tema de 10 a 12 da noite foi desde o principio, Non, isto é así desde un de xullo. desde o... O que pasa, que estos falamos de tasas. Estos son precios fixos das tasas. 6 milésimas ou 9, 4,1 céntimos e 13,3 céntimos. A diferencia é considerable. Xa sube 7 céntimos prácticamente. Perdón, 9. Entonces, despois está por outro lado o precio da corriente. O precio da corriente, aquí é máis barato, aquí é un pouco máis caro, e aquí é máis caro. O cual, en esa suma, incrementas máis as diferencias. O que pasa é que desde 1 de xuño estás a unha circunstancia que prácticamente é igual ao precio nas 24 horas. Por motivos de costes da enerxía que están dando. Entón, visto de outra maneira, todo isto é de lunes a viernes. Despois, o fin de semana, sábado e domingo, e festivos nacionais a nivel de España, é o mesmo precio da noite. Vale? O sea, é tan sencillo como que aquí, que ten 6 milésimas ou 9 milésimas, non recordo de memoria, de euro, de tasas, pois a fin de semana ten esas tasas. Dentro destes tramos, este, de 2 da tarde a 6 da tarde, é máis barato que estes dois. Porque hai menos demanda. Entonces, se alguén quere aproveitar o lavaplatos, para a lavadora, para planchar e tal, é máis lógico que faiga aquí se pode que non aquí ou aquí. Vale, a efectos da forro na factura. Se está no mercado regulado ou se ten unha tarifa horaria, por tramos horarios no mercado libre. Vale? Se ten un precio fixo, porque eu conozco xente que ten un precio fixo para todo o día e anda programando a lavadora. Non ten sentido común. Pero mezclanse de cousas a xente, non acaba de entender. Entón, aquí, por exemplo, o precio medio anual, a 15 de junio, 10,9 céntimos no tramo horario das 8 horas, a 13,9 aquí, a 20,42, a 12,69, a 21 e a 14. Como ve, aquí 12,6, 14 e 13,9. O sea, hai céntimo e pico, 2 céntimos máis barato. E así, continuamente. Pode... No tema da contratación, que é outro... Sí. Entonces, hoxe lin aí no periódico que estaba a 188 euros O megavatio, iso asusta moito. Sí, pero tanto é o consumo. Nosotros consumimos kilovatios. O megavatio dividido entre 1000. Pero non ten nada que ver o que vale no mercado, despois ten uns costes añadidos, despois as tasas, despois tal, entonces
danche unha referencia, por iso parece moitísimo. 188 é caro, é moi caro. Sí, que O normal serían... Yo no quiero decir que me vaya a echar una factura de 200 euros. Perdón, El cheque, o sea, no quiero decir que me vaya a echar una factura de 200 euros. depende do que consumes. Pero no vou recibir. Eu vi facturas de 1000 euros nunha vivienda. 1001. Estaba ben. Pero é por un contrato que fixo que non era outra pequena. O sea, pode citar moitas circunstancias. Os 188 euros megavatio hora, quer decir, dividido entre 1000 a 18 céntimos o kilovatio. O normal é que esteña sobre 50 euros megavatio hora. 188 con respecto a 50 é unha subida brutal. Pero iso dáse por as circunstancias do mercado do gas e do CO2. O gas, porque hai moita demanda e non hai produción de gas, e o CO2, porque o pon a Comunidade Europea para que suba o coste da electricidade que contamina e así obrigar a cambiar outro sistema de produción. Pero iso que debía penalizar ás compañías que producen contaminando, ao final acaba repercutindo na factura do usuario. A compañía non paga nada. Pero además sí que nos está metiendo Está metendo enerxía? hidroeléctrica, o sea, que no tenemos costes implantados. A enerxía hidroeléctrica, o coste está entre 3 e 9 euros megavatio hora. Entre 3 e 9 euros. Pero como o gas está a 140, 160, é que iso era para outro, pero explico. Como funciona o sistema eléctrico dos precios de enerxía? Por unha parte, son costes. Están fixados. Son fixos, están aí, e pagamos por mismo durante 5 anos. Salvo que pase algo como ahora, que os modifican puntualmente. Os precios de enerxía, temos nuclear, eólica, hidráulica, solar, pero non poden producir continuamente, porque se non hai vento, se non hai sol, tal. Entón, primeiro, hai unha subasta, Red Eléctrica, que é que se encarga disso, mira que necesidade de producción hai, que demanda. A ver, pasar de precios. Pasan os precios todos conjuntamente. Entón, cal é a primeira, a máis barata? Non é suficiente para cubrir a demanda desa hora. Entra a segunda, a terceira, a cuarta, según por orden de precio. E van entrando as máis baratas por orden ascendente. Cando está coberta a demanda desa hora, a última que entrou marca o precio para todos. Entón, dasa circunstancia, quen son os produtores? Naturgy, Endesa, Iberdrola, EDP. Producen, comercializan, é un mercado libre relativo. Mercado libre a hora de comprar, pero a hora do resto non. Entón, se o gas está a 160 euros megavatio hora, eu a hidroeléctrica estou na producindo, queres hidroeléctrica? A 120 ou a 130. E se non, comprarás, que está a 160. Entón, a hidroeléctrica, que está costando 7 euros, o megavatio hora lles costa 7 euros, que están amortizadas desde fai 50 anos, están cobrando 130 ou 140. De feito, o 61% das horas, no mes de agosto, o precio máis alto foi de hidroeléctrica. É legal, pero é unha vergonza que se dé esa circunstancia. Porque imaginádevos cobrala a 130 ou 140 euros megavatio costando 7 ou 9 ou 10. O sea, é un despropósito. Entón, por que cobran así? Elevan os beneficios. Producir con gas implica que hai que pagar o CO2 que se produce. Entón, hai que comprar, iso é un papel, produción de CO2. Estáse pagando a 50 ou 60 euros megavatio. O ano pasado estaba a 17, creo recordar. Entón, eses 50 ou 60 euros paga iso que produce con gas. E vai todo sumado no precio. Pero a hidroeléctrica, a eólica, como todos cobran o mismo, tamén cobran esos 50 euros. Pero non os paga, porque non ten que comprar, que nos produce. Entón está cobrando eses 50 euros. É o que chaman beneficios caídos do cero. Ou pola cara, probablemente. Entón, ese é o problema. Entón, ese precio, a nuclear é máis rentable mandar a produción a 0 euros que baixar a produción da central, porque ten os costes elevados, andar subindo e baixando. Entón, manda a 0 euros, que máis dá?
se vai cobrar o máis caro que se vende ese día. É un sistema que chaman marginalista. Uns abogan porque sí, outros abogan porque non. Ao mellor porque sí, cando os costes eran similares. Ahora non ten nada que ver o coste do gas ca nuclear ou cas renovables. Entón, non ten moito, desde o punto de vista, non ten moito sentido. Unha cousa que afecta moito na potencia, o sea, na factura, é o contrato de potencia. Antes, había que contratar por amperios, programábamos de 15 amperios, 20, 25, iso implicaba que era un mecanismo que se poñía un limitador que lle chama, que se poñía no cuadro de protección de vivienda, e eran de 15, 20, 25, entón si se multiplicado por 2,20 ou por 2,30 a hora, daba 3,45, 4,6, 5,75. Entón, non había forma de contratar potencia intermedia. Todo iso, cos contadores electrónicos actuales, eliminouse, xa non é obligatorio ter un limitador na vivenda, podese quitar, e podese contratar múltiplos de 0 kW, de 100 en 100 vatios. Entón, eu, antes, tiña 15 amperios. Saltábame porque estaba utilizando, comprei unha cociña, unha vitrocerámica, é un forno, entón, non me chega. O seguinte tramo, 4,6. Ora, no período de día, cóstame 30 euros ao ano. Se en vez de contratar 5, contrato 4, foron 30 euros. Hai xente que ten potencia contratada, ademais, está pagando sin necesidade. Nas facturas novas ten que vir, a partir deste mes, creo que é, a máxima potencia que se demandou o último ano. Entón, como vemos na factura, máxima potencia demandada, 4,3 kW. Pois sei que iso que me fai falta, como moito. Se pode contratar 4,3 ou 4,4. El Dios tiña un contrato de 5,75, pois baixo e aforo 30 euros. Pode dar recordar. Os términos de potencia ahora, hai unha potencia para a noite e o fin de semana, para as 24 horas do fin de semana ou as 8 horas da noite, e outra potencia para os tramos ya no punto, de lunes a viernes. Vale? Entón, esa potencia costa 8,4 céntimos polo día e 4 milésimas de euros pola noite. O sea, de día, 30 euros por kilovatio ano, de noite, 1,4 euros por kilovatio ano. A diferencia é brutal. Por que fan isto? Sí. O termo de potencia é o que pagamos mínimo na factura. Consumas non consumes. Entón, eu podo ter que algunha asociación de consumidores que vi na prensa informaron non se deben dar conta ao revés. Claro, a mí de noite non me fai falta máis potencia, porque normalmente non fai máis cousas de día que de noite. Pero para que ti teñas máis potencia de noite, para poder utilizar, programar a lavadora, programar o lavaplatos, ou fazer o que queiras. Entón, aí tens máis potencia. É moi barata, non che causa un coste elevado, para nada, e podes utilizar. E, ademais, podes utilizar o fin de semana. Hora de brao, habría que facer a comida o fin de semana para 3 ou 4 días, un par de días comer ensaladilla, e depois volver a facer para outros 3 ou 4, e así non consumimos horas punta. Os bocadillos, ou algo así. Porque senón temos que consumir sí ou sí, porque a diferencia aquí temos que é 13,3, 4,1 e 6 milésimas. O sea, el caso peor es como una de las partes más caras es a la hora de comer. Claro. Ahora que más necesitas, é máis caro. Claro, porque cenar puedes cenar con sándwich, pero comer no vas a comer un bocadillo todos los días. No te vas a ir a un bar todos los días. No, pues é máis caro que pagar a factura. Pero isto para qué? Pero hai moita diferencia, é que non me suben as letras. Hai moita diferencia. Solamente en tasas, no, solamente en tasas, se miramos en porcentaxe, non che digo nada, pero de 4,1 a 13,3 céntimos. 9 céntimos. 9 céntimos era o que costaba o ano pasado todo, tasas e enerxía. Agora solamente de tasas 13,3. Nas horas punta. 13,3. É algo que eu non encontrei sentido ningún porque
mirando os informes da Comisión Nacional do Mercado da Competencia, os resultados económicos do sistema en conjunto, do ano 2014 ao ano 2020, houve superar na recaudación. Entón non vexo con que criterio ou hai que aumentar a recaudación. Eu estive calculando que recaudaban sobre 1.500, 1.600 millóns de euros máis ao ano. Pero non rebaixaron o IVA... Pero é outra cousa. É outra cousa. O IVA pode non rebaixar igual, e máis poden deixar as tasas que había o ano pasado, se había superado. Sabe? Porque iso xa incrementaba o precio. Non sei se tedes algún dúdo ao respecto. É importante que o fin de semana o termos de potencia vanos a contabilizar solamente o de noite, o barato. Entonces, pasa o seguinte. Imaginade que alguén do vos, imagine que trae un contrato de 20 amperios, 4,6. Se eu o manteño os 4,6, vai me costar 188 euros ao ano. A ver, contando o 5% de impostos especiales e o 21% de IVA. É isto. Vale. Agora cambiou de forma provisional. Costaríame 188. Se eu, os 4,6, baixo ao 4, porque me chega de día, e subo a 5,7 de noite, costaríame 166. Estou forrando 22 euros e teño máis disponibilidade de potencia durante a noite para poñer lavaplatos ou lavadora ou secadora e o fin de semana para fazer o que quero todo o día. Quería preguntarche a gestión dos contadores está funcionando, está pendiente, está cerrado? Os contadores están funcionando ben. Cal é a cuestión? Solamente hai unha tema, a potencia que antes controlaban no ICP. Ahora o ICP pode ser anulado. Sí, pero os contadores... Pero os contadores ten que ir un limitador electrónico. Sí. En moitísimos casos non activaron. Sí. Entonces, podes consumir libre mentre non active. Claro. Pero hai contadores que sí, que non está activado. E se non está activado e ti chamas para fazer algún cambio, automáticamente activas. Por lo que eu teño visto, porque me comenta a xente que lle pasa e que estou vendo a diario. Xente que ten a antiga potencia 2,0 de 2.300 vatios, 10 amperios. Sí. Pois, comprobado por mí, a pizza perimétrica en baixo, no contador, hasta 23 non sabe. Que digo, aquí a gestión está fallando tamén. Tamén. Non está informatizado. Entón, hai xente que está contratando. Unos sí, outros non. A ver, eu vi... Unos e outros non. Claro, eu vi contadores con un contrato de 4,6 kilovatios registrado no contador 10. E non me salta. Pagando o mínimo estes 23 amperios de pico. Sí. Un segundo. No outro caso sería unha vivenda sin calefacción. Nun caso de vivenda con calefacción, que ahora mismo están con 6-7 kilovatios, podría baixar a 5,5 e 9,2 e costaría menos. E aquí 6,6 de 6 a 10 costaría menos. O sea, que convén axustar o de día e subir o da noite. Porque o da noite costa pouco. Imaginade que subides 1 kilovatio ou 2 de noite. Son 1,4 ou 2,8 euros ao ano. Non é significativo na factura da luz. Os 30 euros xa caen. Eu, desde fai moitos anos, vou registrando os precios medios de cada día, de cada mes e de cada ano. Cando cambio unha estrutura da tarifa, os cambio tamén para... Non podo comparar, por exemplo, é moi difícil comparar ahora, a nivel de precios, a tarifa que temos ahora con respecto á tarifa que tiñamos en xunio, en maio, porque xa non é así para nada. Ahora, aquí hai un precio e outra tiña 3, como a esta. É igual que comparar esta con esta, tens que facer o consumo global dunha factura. Entón, aquí vese perfectamente que o 2014, na tarifa que máis usuarios tiñen contratados, por 25 millóns, 11,4 céntimos o kilovatio, 2015 12,27, 2016 10,43, 2017 12,09, 2018 12,45, 2019 11 e 2020 0,95. Aquí non houve demanda, baixou o precio. Tengo una duda. ¿De qué dijiste que esto es legal, lo que están haciendo?
Sí, claro. Lo que no entiendo es por qué han esperado tanto para hacerlo, porque esto no lo han hecho hasta hace 2 meses que la factura empieza a subir radicalmente. ¿Por qué no lo hicieron hace 50 años? ¿Por qué lo hicieron hace 2 meses? Ok, o de baixar ou de subir. Vamos a ver, cuando empezaron a subir la factura de la luz, sí, Sí. ¿sabes? Sí. La ley de oferta y demanda es legal. Si es legal, lo que no me cuadra es que lo lógico sería que nos lo han cobrado tanto desde hace años. No. ¿Por qué no lo hicieron hace 30 años? Porque Non había mercado libre, non había mercado libre, estaba todo regulado. Claro, pero ¿en qué momento dejó de estar regulado? O día 1 de xuño de 2009. E a partir de aí empezou o mercado libre e cada un poñía o seu precio. E a produción, a ver, vou un exemplo. Fai uns anos, poucos anos, moi poucos anos, non había demanda de gas. E andaban os gaseros donde atracaban para descargar gas. A ver onde había demanda. Sobraba gas. Hoxe en día falta moito gas. Entonces, subeu moitísimo gas. Entón, é un motivo de encarecerse. Por qué? Porque o gas é un libre cando non hai o resto de producción. Claro. Ese é o motivo. Un dos motivos. Claro, pero entonces tendría que haber empezado a subir en 2009, pero lo que sigo diciendo es que fue en junio de 2021 cuando subió radicalmente. Sí, porque, a ver, hai dúas formas. Unha cousa é que suba porque che cobra a ti na factura un coste en función de con negocios e outra cousa é o que costa a enerxía. Son dúas cousas diferentes. Pois a enerxía subeu agora por ese motivo do CO2, que antes non había, e do gas, que subeu agora de forma puntual. Eu espero que en uns meses volva a normalidade e baixe de golpe a factura. O do CO2 antes non había, e agora sí, van poñendo outros criterios para que todos os países deixen de producir con carbón, o sea, que non produzcan CO2. Entón, unha forma de non producir CO2 é penalizar o que o produce. En que se basa que o precio do gas pode volver a baixar, o precio da electricidade pode baixar o precio? Porque Porque se non hai demanda de gas ou hai máis produción, baixa o precio do gas. E ao baixar o precio do gas, baixa o precio da produción de enerxía eléctrica. Se o gas estaba a 20 euros megavatio e agora pasou a 60, a diferencia é brutal. Vale. Se volvo a baixar a 20, volverá a baixar o precio. A lei da oferta e a demanda. Bueno, aquí podes ver que desde 2014 a 2021 a media foron 11,4 centos. Vale. Isto é o precio, tasas e enerxía, todo. Ahora falamos nas horas punta de 13,3, solo de tasas, sen enerxía. Perdón, esta tarifa ou esta eran opcionadas. 25 millóns tiñan esta tarifa. A máis barata era esta. E na factura viña os que tiñan, tuveres a tarifa que tuveres, debía, a factura 60 euros. Os distintos conceptos, ao final da factura, 60 euros. Debaixo, de onde viña os conceptos reflexados da factura, viña un recuadro que viña, se usted tuvera esta, pagaría 51. Aquí 60, aquí 51. E se tuvera esta, 52. Se tiñas esta, viñanche estas dúas. E todos os 25 millóns que tiñan esta, e vían que esta todos os meses era máis barata, seguían tendo esta. Por qué? Porque non hai de decir. O único que mira a xente na factura é canto pagou e tira. Porque se ve, mes tras mes. A factura de 0,34 falando disto, está ofertando Iberdrola 0,34 no precio fijo sin permanencia. Unha barbaridade, non? 0,34 unha barbaridade. Agora explico-vos a diferencia entre o mercado regulado e o mercado libre para que vexades e despois cuidades. Podes... Estas son as tasas actuales, desde o día 1 de xunio. Este foi o precio medio interanual da enerxía e as tasas de 2014 a 2021. Este é o precio medio. Se lle quitamos a tasa que tiña de 4,4, queda o precio de enerxía 700, de media, nos últimos anos. Se esta enerxía lle sumamos neste período os 13 céntimos, nestes 4,1 e nesta ali, ao final, de media, orientativamente, costará nas horas punta
20 céntimos, nas horas llano 11,2 e nas horas valle 7,6. Isto debería ser o precio actual, orientativamente. Un céntimo arriba a abaixo. Vale? Vale, por favor. Como se determinan os costes do precio? Porque o precio, o que falamos antes, de 188 euros megavatio, aquí, por exemplo, a 1 da mañá, na tarifa 20A, o 9 de xaneiro, acordades da tormenta Filomena, foi o día máis caro da historia. Estaba a 70 euros megavatio. Agora está a 180 estes días. Estes 70 euros megavatio, 70 euros megavatio, 180 que falabas, mercado do axuste, costes de reserva, banda, desvío, sistema, tal, 5,27. Outros costes, comercialización, cargo, capacidade, financiación, total, 6,84. Canto costa en total? Estes 70 pasan a 82,20 euros. Os 180 pasarán a 200. Pérdidas, 103 euros megavatio. De 70, ao final quedan 103. Os porcentaxes que pasa todas as horas do día. Estes 103 son as tasas de 4,4 e costa 14 céntimos ese día. Pero, o día 31 de xaneiro, no mismo mes, a tormenta Filomena, á mesma hora, a 1 da mañá, este foi o día máis claro, este máis barato. En vez de costar 14,7 céntimos, costou 6 céntimos. Por qué? Porque este día houve máis produción, menos demanda, así funciona o mercado regulado. Pero este precio pagou a compañía que compra a corriente para nosotros no mercado regulado e pagou na compañía do mercado libre, exactamente o mismo. A compañía do mercado regulado pásalo a ese precio e cobra unha comisión a marxen comercial de 1 euro e pico ao mes por facer o traballo. O mercado libre ponlle o precio que quer. Aquí non se ve moi ben, pero aquí vese o mes de xuño, cada hora ten un precio. 24, 24, 13, 11, 24, 11,5, 15. O fin de semana, todo o precio de 8. Entón, aquí podese ver o que está con azul, co fondo azul, oscuro, son as horas máis baratas do día. E o que está con fondo, bueno, medio amarillo, son as horas máis caras. Que temos? As horas máis baratas, durante as 8, e o fin de semana, pola tarde, e as horas máis caras entre as 10 da noite e as 12 da noite. Entón, cando menos se debe consumir? Desayuno, comida, cena. Cando hai que facer. Pero, do consumo que se poida facer, o sea, que se poida evitar facer aí, pois desplazalo a donde se poida. Pero, como referencia, horas máis caras para consumir, desayuno, comida, etc. O sea, trasladar consumo implica aforrar. Perdón, segundiño, que se cortou. Bueno, vos espero, porque senón xa me desvío da presentación e xa me vou... Está claro, non? A ver, a lei do sector, a última lei do sector eléctrico, ten dúas frases que me chamaron a atención. Primeiro, a electricidade é un ben de primeira necesidade. Por lo tanto, debería ter ese tratamento. Non entendo como un ben de primeira necesidade ten un 21% de IVA. E segundo, a hora de falar do precio voluntario ao pequeno consumidor, que é o PVPC, que é o precio máis barato do mercado regulado, este precio por horas, as compañías do mercado regulado obrigoulles a facer un precio fixo para a xente que teña medo a estes precios, a eses saltos horarios, a esas variacións. Entón, na lei di que o usuario pode pedir un precio fixo. E ali mismo di, este precio fixo vai ser máis caro que este precio, porque é un precio a futuro que ten que asegurar e ten tratamento de mercado libre. Dío, ali. Vale.
Sin embargo, a Comisión Nacional do Mercado de Competencia, na súa página web, aconsella constantemente buscar ofertas no Mercado Libre e comparar. Se vos fixades, o outro era o precio, enerxía e tasas. Este solamente enerxía, sacándolle as tasas. 9 e pico, 10 e pico. Ahora resulta que é máis barato esta franxa que de noite. Cando sempre foi máis barato de noite. Opa. Perdimos. E foi xa luz. No, xa estaba luz. Vale. O proyector está funcionando. Sería poético que se fose a luz justo... Entón, se era unha compañía, xa non estaba cortando. Mentres é iso, as taxas, porque estás falando de taxas, de enerxía, esas taxas, que son? Que é o que nos están cobrando? Son impostos que van para o goberno? No, a ver, con iso pagas transporte, distribución, a subir. Hasta marzo de 2022. Claro. Entón, con a corriente fixeron igual. En 10 anos, para reflotar a economía, non van a subir as tarifas. A partir de 10 anos, pagan os atrasos. Deve tarifa. Levar o corriente para que as Islas Canarias e Baleares teñen o mesmo precio que non na península, ali costa máis levar o corriente. Ten máis costas. Pois aí, pagámoslo entre todos, esa diferencia. E, en base a iso, canto se consume o ano en España? Tanto. O coste tanto, repartido, toca tanto por quilómetro. Pero iso é artificial. Igual que llama tarifa. Eu tiña unha tarifa con discriminación horaria que pagaba de tasas 10 horas ao día, 6 céntimos. E 14 horas de noite pola mañá, 2 milésimas. E agora cambiaron por outras, máis e máis, por 13 céntimos, 13,3, 4 e 5 milésimos. O sea, a mí subironme ao ano 100 euros, sin máis. A parte de enerxía, só en tasas. A mí é máis objetivo, non sei. Claro. Perdón, estalle costando a vida, non sei que lle pasa. De non. Bueno, eu podemos seguir, despois o veremos se lle coincide. Vedes que o criterio é tasas, que regula o goberno, a través da Comisión Nacional do Mercado de Competencia, do Ministerio correspondente, e precio de enerxía, que sale dunha subasta, que vai todo ao mesmo sitio, e dai cada compañía compra. Cal é a diferencia do mercado regulado e do mercado libre? As tasas son as mesmas, porque ten que pagar os costes igual que os demais. O precio de enerxía é o mismo, que se compra no mesmo subasta. Pois onde está a diferencia? Como explicamos antes, vai na factura marxen de comercialización. Ese que cobra a compañía son 3,113 € por cada kilovatio contratado ao ano. E despois, do mercado regulado denunciaron no Tribunal Superior de Justicia ao Ministerio de Industria, que era o que levaba daquela altura. E gañaron. E tiveron que revisar. Entón, en vez de cobrar 4 euros por kilovatio contratado ano, pasaron a pagarle 3,113. Pero, no consumo, puxeronlle entre 2 e 3 milésimas por kilovatio hora de consumo, o cual antes pagábase sobre 15 euros ao ano de marxe, e agora págase sobre 20 euros. Vale? Entón, que é o mercado regulado? Unha compañía que ten que ter unhas condicións, levar 3 anos sin problemas graves, faltas graves, ter 100.000 clientes, e que marca o goberno, para dar cobertura a toda España. Ten que cobrar os precios que estipulan ali, cobran ese marxen por facturar e atender as chamadas, e acabouse. Non teñen comerciales, non hai publicidade, non hai nada, porque non teñen necesidade. Teñen os clientes que teñen e punto. Non te van chamar nunca do mercado regulado, e mira, se queren contratar, non te van a chamar.
Porque se queres bastir, se non hai permanencia, non hai nada. Que é o mercado libre? Compañías do mismo grupo, EDP, Naturgy, Iberdrola, Endesa, que son as do mercado regulado, CHC, teñen outra comercializadora aparte do mesmo grupo que vende no mercado libre. E despois hai 300 ou 400 ou 600 que se crearon tamén para competir con eles. Como venden esas compañías? As tasas son as mismas, o precio de enerxía é o mismo, a diferencia é que o marxen comercial poñen o máis. Que marxen poñen? O que lle interesa a cada un. Que oferta fan? A que quere cada un. Entonces, no mercado libre hai comerciales, pagan comisións, campañas publicitarias. É imposible que tendo os mesmos costes e tendo máis gastos, pagan mellor precio. É imposible. Se non aquí é polo que vale unha mentira. Non, todo é unha mentira. O que pasa é que non hai dicir. E a Comisión Nacional do Mercado de Competencia, vou explicar, mire, eu levo 35 anos con este tema. Na Comisión, antes dependía da Comisión Nacional de Enerxía, que depois integrouse na Comisión Nacional do Mercado de Competencia. Na página web todo é moi bonito. Ponche un comparador de ofertas. No comparador de ofertas estaba o mercado regulado e as ofertas do mercado libre. Cada compañía manda as ofertas que ten e manda as millóns. Porque cando vais mirar a hora de fazer un contrato non teñen nada que ver con que tal. No 90% dos casos. Entonces, sempre iba por orde ascendente, de máis barata a máis cara. A primeira sempre era o mercado regulado, a máis barata. Sacaba un informe anual, este ano as compañías do mercado libre non puderon baixar o precio do mercado regulado. Aquí non pode. Ano tras ano. Pasou o tempo, 2, 3 anos e tal, e de repente, eu entraba de vez en cando a mirar as ofertas, a ver como estaba o mercado regulado, e de repente desaparece o mercado regulado da comparativa. Había unha lista que as compañías do mercado regulado, co teléfono e a página web, e desapareceu a lista. E integrarna dentro da lista do mercado libre. Como a xente. Eu pregunto yo aquí, con quen teñen o contrato? Poden dicir alguén con quen ten o contrato de electricidade? Con que compañía? Naturgy. Pero Naturgy cal? Comercializador. Hai dúas. O distribuidor. Non, hai Naturgy, comercializadora regulada, que antes chamábase Naturgy, e Naturgy Iberia. Naturgy. Ahora sabes que é comercializadora regulada, porque se obligaron a cambiar o nombre, e Naturgy Iberia que é do mercado libre. Iberdrola igual, Endesa igual, todo iso. Eu teño la luz. Ola luz. O sabe que está pagando demais. Está pagando demais. Sí ou sí. Cal é a cuestión? Que eu encontrei facturas, a maioría das facturas, que estaban pagando entre un 40 e un 80% de máis. Entonces, ahora a xente está preocupada porque suba a luz, os medios de comunicación, periódicos, televisión, radio, falan do que suba a luz, pero nadie fala do que está pagando a xente de máis no mercado regulado sin necesidade. Porque se sube a luz, sube para o mercado libre ou regulado. Pois ninguna compañía no mercado libre que vai fazer unha oferta para que salga máis barata que o mercado regulado porque ten que perder dinheiro. Pode facer, se quere, estas compañías grandes, poden chegar a facelo se queren eliminar competencia. Só vou perder 100 millóns este ano, porque se poden permitir. Ganan 15 millóns diarios as grandes compañías. Vaciaron os embalses, e outro tiña a noticia que a Xunta venos ao final con 25.000 euros. Se ganan 15 millóns diarios, por isso é moi pouco, 25.000 euros. E a xente que, por exemplo, estamos en cooperativas de consumo como Nos Enerxía ou Som Enerxía... Están igual. Mercado libre é mercado libre. Sempre busca. Que, como unha cosa, eu pago, teño un contrato de 6 kW, con máximo igual, na factura 5 kW. E pago 1,20 € de marxen comercial. O resto de costes teño que pagar en calquer mercado. Que compañía do mercado libre me vai baixar 1 euro? Vai perder dinheiro. É así de sentido. Se pactan para favorecer o consumidor, non é unha compañía con ánimo de lucro. Perdón, Non é unha compañía con ánimo de lucro. pero non vai perder cartos. Non pode perder cartos. Onde eu a xente que coñezo
les tiña... Eu conozco xente que está moi contenta pagando 40 euros de máis. Ao mes. Vou poñer un exemplo. Por de formación profesional, estuve tomando un café aí mentras esperaba para a charla. A señora da cafetería moi amable, tal, estábamos solos, e preguntei pola factura, porque xa o teño metido, non son un friki isto. Estaba no Mercado Libre, non tiña por qué. Dixo, non, pois estou moi contento, porque antes pagaba 300 e agora pago 260. Pois o mellor tiña que pagar 200 e me 200. Estaba contento porque baixou 40 euros, pero o mellor tiña que baixar 100. Se estuvar no mercado regulado. Seguramente. Claro, pues, ninguna compañía do Mercado Libre, xa me dá igual que sexa cooperativa, como se a compras ti. Non pode ser máis barato que o que che costa. O precio de costa. Contuche unha anécdota así ahora mismo que non ia caso. Pero é que falta... Me pasou con a luz a mí. Perdón. Me pasou que a compañía só da luz. Expliquei o tema e a contestación deles foi bloqueada. Claro, Me bloquearon. claro. Que non... Así mismo. Puse o tema con precios, con precios de un, precios de outro. Nesa 4 meses que non que dixes puxe, me bloquearon. Eles faltan o precio que vai costar o kilovatio, o que sexa, por non lo antes. Falta un precio A ver, te imagina. Sí, non sei. Sí, pero vouche explicar para que eu... Vouche intentar explicar. Imagínate que son unha comercializadora. E fago unha oferta, Sí. fago unha oferta a un ano. Vou pagar o mesmo precio da corriente que paga a do mercado regulado. No mercado regulado paga o que coste, punto. Nunca vou pagar de máis. Entón, no Mercado Libre, se eu teño que comprar o precio e garantizalo a un ano, teño que asegurar de que non vou perder. Entón, non vou poñer máis caro do que en previsión de. O que pasa é que eles son productores. Entonces, eles producen... Olvídate, non pode a comercializadora. Imagínate que Fenosa, Iberdrola, Endesa e EDP, que son produtores, distribuidores e comercializadores, que a compañía comercializadora de Naturgy ya compra a produtora de Naturgy. Non pode. A corriente vai a un fondo común. E de aí sale para o que quero comprar. Non pode comprar entre eles. Iso é moi comercial. Se non, sería unha competencia desleal. Eles producen e verten a produción a compañías, ao fondo común. Ao pool. Chamanlle pool. Entón, sí, o que sexa. Entón, eu supoño que eles venden esa enerxía que producen. Ti como produtora vendes enerxía ao precio que ofertes no mercado. Claro, por eso. Acabouse. E despois a comercializadora compra ao precio que sale do mercado. Claro, pero despois o cliente lle meterá a enerxía ao precio que sea. Ti crees que o cliente pode comprar ao precio máis barato do que lle costa a compañía? Ti vas comprar un coche. No, porque Perdón. a compañía está vendendo, o sea, a compañía obtén uns beneficios porque entre o que se produce e o que vende... No. Unha compañía produtora e outra comercializadora, é igual. Ti, pensa, ti vas a un concesionario, vas a comprar un coche, podes vender máis barato do que costa producir. No, pero eu o que digo é, eles producen enerxía, a venden, obtenen Un beneficio, sí. Obtenen un beneficio. Bueno, pues ese beneficio lo descontan despois. Ese beneficio utilízano para que o cliente Claro, pague menos. E eles perden cartos. No perde, porque Sí que perde, están sí que perde. utilizando beneficio. Iso pode fazer unha compañía produtora se quere machacar a competencia. Vou perder cartos este ano, vou perder 100 millóns. As comercializadoras pequenas que non teñen produción, non teñen nada, non poden aguantar. E pechan. Entón, quedan eles sós. Xa teñen o 70 ou 80% do mercado. Poderían facer, pero ninguna compañía Existe, pero hai que ser moi profesional. Claro. Existe. claro, Pero hai que ser moi profesional para... ninguna compañía vai vender un precio de enerxía máis barato do que o compre. Non pode, senón ten que pechar. Nin cooperativa, nin nada. Hai unha pregunta que fan en YouTube, que, bueno, creo que máis ou menos estiveche xa dicindo, se é mellor estar no mercado regulado ou no libre. Eu creo que xa contestaches, pero, bueno, se queres contestar Sí. esta persoa... A ver, o mercado regulado é o precio de coste, e o mercado libre é o precio de coste, máis o marxe que lle quere meter a compañía. Non lle vai regalar. Vamos poñer un exemplo. Imaginade que en vez de comprar na compañía do mercado regulado,
vou eu comprar directamente ao mercado mayorista. É o mismo que comprar na lonxa ou na pescadería. Eu non podo comprar na lonxa. Hai que ser comprador autorizado, pero... Bien. Entón, imaginade que a lonxa en Coruña teña un comprador e, mira, eu vou cobrar €1 ao mes. O que quero comprar peixe que veña aquí, ao precio da lonxa. Que diría a pescadería? Pois no corriente pasa ao revés. Temos iso e vamos á pescadería. O sea, sempre será máis barato a lonxa que a pescadería. Por lo tanto, máis barato o regulado que o libre. Eu compro ao mesmo precio que a Iberdrola. Eu estou pagando a corriente ao mesmo precio que a Iberdrola. E non é que o diga eu, digo a lei, dino as compañías do mercado libre. Eu teño contacto con algunha compañía destas pequenas do mercado libre e eu non podo vender ao precio do mercado regulado, é imposible. Perdo cargos. Vai traballar a pérdidas. Se eu compro ao mesmo precio, que pasa? Que eu non fallo directamente, fallo outra compañía porque non teño capacidade, non estou nese negocio. Entón, como usuario, non podo comprar directamente. Pero o goberno non para unha compañía que compra para mí e que paga €1 ao mes. En función do que teña contratado o consumo, €1,50. O coste medio son sobre €20 ao ano. Como vai costar? Se a mí, a compañía do mercado regulado, me cobra €20 ao ano por fazer unha xestión, como ven Endesa e me fai unha oferta que está en internet que me regala €120. O sea, regálame canto? 6 anos. E non vale nada, 6 anos. Eu podo ir cando que. E encima paga comisións aos comerciales, fai publicidade, tal. É imposible. Imposible, técnicamente, o sea, é posible sempre cando a compañía perda cargos. É obrigación. Unha pregunta por fecha. O feito de que haxa tan poucas compañías no mercado regulado, Iso marca unha normativa. claro, pero crees que esa normativa está feita para que realmente haxa moi poucos e que non se poida... No, o sea, está feita porque no momento que chegaron había que ter 100.000 clientes, tiñan os grandes, porque non había compañías no mercado libre tampouco, foron empezando pouco a pouco, os 100.000 clientes tiñan que levar 3 anos sin ter problemas graves, faltas graves, que as teñen, de moitas. E nada máis, 3 anos e 100.000 clientes. É que cubrir todo o territorio nacional. E podes contratar con calquera, porque as condicións sempre van ser as mismas. Chama a atención como a xente lle costa tanto entender que o mercado regulado non pode ser nunca máis caro que o mercado libre. Mira, daqui hai unha comparativa. Sabedes que o presidente dixo outro día que esta subida, ao final, iban a axustar os costes para costar igual que 2018. Iso non é da casualidade. 2018 foi un dos anos máis caros dos últimos 10 ou 12 anos. Entón, aquí, ali faz con tasas en términos de enerxía do 2019. Costaba unha vivenda con contrato de 4 kW e 11,1 céntimos que costou ao ano €716. Con discriminación horaria, 632. Con precios e tasas do 2021, a tarifa nova, cálculos estimados, 751. O sea, subeu respecto a esta tarifa de 716 a 751 e con respecto a discriminación horaria, o que os decía. Aquí 30, 40 euros, aquí 120 euros. Ahora, a mesma tarifa no mercado libre, 835, unha oferta dunha compañía de mercado libre. Isto, non sei se cando vos ten calefacción eléctrica por acumulación ou tal, isto é, os que temos calefacción eléctrica por acumuladores de calor, cambiamos todo o sistema, hai que readaptarlos. Entón, cal é a cuestión? Que se nos vamos, os acumuladores viñan preparados para cargar 8 horas na tarifa nocturna. Cando houve un cambio de tarifa a discriminación horaria, como eran 14 horas, baixouse a potencia, imaginado aquí, en vez de 7,2 kW, a 4 kW. Porque tiña máis tempo, e con menos potencia cargamos o mismo e máis tempo. Ahora, volvemos ás 8 horas, entón hai a opción de volver a puñelos como antes ou deixarlos así. Claro, se os puñemos como antes, cargamos en 8 horas.
Se os deixamos así, cargamos 8 horas e depois tiremos que cargar 2 ou 3 pola tarde. Cal é o problema? Que se os deixas con 8 horas, se tens un termoeléctrico de electrodomésticos, pásate 10 kilovatios, tens que ir ao mercado libre. Entón, aí, sale moi caro. Eu considero que os que temos calefacción con acumuladores, na maioría dos casos temos que adaptarnos a consumir nas 8 horas de noite e 2 ou 3 de día, das 2 da tarde ás 6 da tarde, para manter o confort antes que pasarnos ao mercado libre, porque saliría máis barato. Podes... Que pasaría o mismo co de calor azul. Pasaría o mesmo. No color azul é diferente porque ese non teñen que acumular, entón podes funcionar como queiras con eles. Descendes ao Pero orgánico. procurar non funcionar durante o día o menos posible. Mercado mayorista ou público. Subasta de enerxía directamente a precio de coste, compradores, consumidores directos e comercializadores de electricidade. O mesmo precio. Mercado minorista. Reventa da enerxía que se comprou aquí para medianos e grandes consumidores, pequenos e comercializadores do mercado regulado e libre. Pois, os consumidores en PVPC, precios de enerxía do mercado mayorista, porque aquí non toca. É un marxe para comercial, que levo a falar. Consumidores en mercado libre, precios de enerxía igual que este, pero o marxe mete moito. PVPC é o prezo do mercado regulado, non? A ver, no mercado regulado hai o PVPC, que é precio voluntario que ten o consumidor, e hai un opcional un precio fixo. Pero o precio fixo do mercado regulado, que os dan as compañías do mercado regulado, pero baixo o seu criterio, vai ser máis caro. Además, digo a lei, será un precio máis caro porque é unha venta a futuro, teñen que asegurar de que non lles vai a subir, ou que se sube, que teñen coberto a suba, e ten consideración de mercado libre, permanencia e demais. E no mercado PVPC, se tes dereito a bono social, tes que estar no PVPC primeiro para ter dereito a bono social. Con toda a lógica. Non ten sentido que unha persona que non ten medios económicos e que lle dá unha axuda con bono social de 25 ou 40%, se vai ao mercado libre a pagar un 20 ou 30% máis e despois que vai quedar unha axuda. Por iso depende do PVPC. Cousa que a OCO ahora solicita que o bono social se viría a calquera, esteña no mercado regulado ou no mercado libre. Entón, vosotros imaginad, eu estou contando facturas do mercado libre cun sobrecoste de 40 ou 80% sobre o PVPC. Que lle vou dar un 25% de desconto se está pagando un 40% ou un 80% máis? Non ten sentido. Porque iso pagamos entre todos. Sí, pero un pouco era para defender a 16 millóns de consumidores. Mas isto pasa que xa estou explicando. Perdón. Comercializadoras mercado regulado. Marxe de comercialización. 3,113 por 4 kilovatios, 12,45 € hora. Marxe por consumo. Xa lle poñen 3 milésimos, non dúas. Por 3.600 kilovatios hora, 10 €. Total, 22 €. Isto é o sobrecoste dos precios de coste, de marxe comercial. No mercado libre, isto é imposible de contar. Se avanzas un momento. Mercado regulado e mercado libre. Peaxes de acceso. Regula a Comisión Nacional do Mercado Competente. Cargos do sistema. Regula o Ministerio de Transición Ecolóxica. Marxe comercial. Regula o Ministerio de Transición Ecolóxica. Aquí, cada consumidor regula cada comercializadora o que quer. E o resto de costes son os mesmos. Por lo tanto, se todos os costes son os mesmos, menos o marxen comercial, está claro. Depois hai outra cousa. Perdón. A parte dos costes do mercado regulado e do mercado libre, o bono social solamente se pode contratar en PVPC. No mercado libre non. A reclamación fase no mercado regulado no organismo oficial competente. Aquí en Galicia, o Instituto Galego de Consumo. No mercado libre, no xulgado. Aquí en Galicia, pódense facer do mercado libre a nivel de usuario doméstico, pódense admitir tamén o Instituto Galego de Consumo. Non ten por qué, pero fai.
se non tenían que ir ao xulgado. Pero a mí chegaban as facturas de outras partes de España, e chegou unha factura de Madrid que me cobraron 800 euros de máis, expliquei como tiña que reclamar en base a qué para que devolverlos, pero foi o consumo, e o consumo que a mí que me facía, que acompañaba ao xulgado para presentar reclamación. E tengo que ir ao xulgado. E non é igual facer unha reclamación en consumo que ten que ir ao xulgado. Porque a maioría da xente por 20, 50 euros non vai ao xulgado a reclamar. E hai moitas facturas con costos dese tipo que a maioría da xente non reclama ahora para canto máis ir ao xulgado. E despois, a suspensión do suministro por impago, no mercado regulado, hai 60 días. Non poden cortar o suministro. Agora máis está co bono social. E no mercado libre podeche cortar de forma inmediata. Normalmente suele dar unha semana ou algo máis se queren que non ten. Pero no mercado regulado por lei son 60 días. Tens 2 meses para arreglar a factura. Tamén hai que ter en conta. Esta é a miña factura. Términos de potencia 5,1 kW. Marxen de comercial son 22 euros. O resto é igual que o mercado libre. Esa é a diferencia. Vamos. Aquí volvemos ao mismo. Razonado, 22 euros, depende como podes. Este é o reparto dunha factura. Peaxe de acceso, unha factura tipo de 59 de 60 euros, cos impostos ao precio que tiña neste momento, que foi antes de junio. Os peaxes de acceso representaban o 43%, o costo de enerxía o 32%, marxe comercial 1,7%, 1% do alquiler do contador 1,3%, o imposto que dá de electricidade o 4%, o IVA o 17%, iba repartido desa maneira. A enerxía é o 30% da factura. Ahora mesmo está no 50% co que subeu, pero era máis o 30%. Entón, ainda que arreglan unha parte, sempre está a outra, que non, todo é moi difícil de arreglar ao mesmo tempo. Ese 22% do que fala o goberno, que baixaría ahora a factura, de onde ven? Ben, mire, de peaxe de acceso temos 13,3 céntimos en punto, 4,1 en llano e 6 milésimos en baixo. Pois aí baixaron, falo de 13,3, creo que é 2,8. Saleu antes no mole, estou mirando antes, que pasa que de memoria non me acordo de todo. Entón, baixaron as tasas. Baixaron o imposto especial de electricidade de 5,11 a 0,5 e o IVA do 21 ao 10. Entón, claro, vai repercutir que unha factura de 60 euros, se a deixamos sin actuar sobre isto, poñese en 80 e así volve a quedar en 60. Porque lle baixan as tasas. Como lle baixan as tasas? Deses impostos caídos, ou deses marxen caído do CEO, que lle chaman do CO2, quedes o goberno con eles. Se ti non emites, non deberías cobrar, cobramos nós, recuperamos nós, para abonar na factura que non lle subou o sobre. Creo que tamén, ademais, as subastas, en vez de ir ao pool durante uns meses, van ser unha modalidade de subasta que creo que se chama Vidas Pay ou algo así. A ver, a subasta vai ao pool e agora quere facer parte da enerxía desa subasta, sacala do pool, é unha parte determinada xa concreta, unha cantidad concreta, non sei cantos gigavatios, metelos nunha subasta para comercializadoras do mercado regulado libre para que poidan comprar sin ese sobrecoste das emisións. Suministros que non teñen emisións de CO2. Entón, sacaros de aí, metelos. Pero hai unha cousa. Todo o mundo lle ten medo ao precio de coste da subasta. E o precio da subasta é o precio de coste da enerxía. Por lo tanto, o precio que ten de coste. Por lo tanto, non hai forma de abaratar. Hai forma se que quitas o do CO2, outro, pero se non hai forma. E queren facer trimestral ou semestral para que a xente estive tranquila 3 meses, 6 meses. Pero para fazer o trimestral ou semestral, teñen que meter un marxen de seguridade. Porque ti non sabes como vai evolucionar. Ti non sabías en maio co precio de correctivo sectario. Entón, teñen que asegurar. Unha venda a futuro sempre ten que ir asegurado. De feito, antes do 2014, facías así, trimestral, primeiro anual, despois semestral, e despois trimestral. E todos eses anos, eses últimos anos, 2011, 12, 13, foi máis cara que despois. De feito, o ano 2012
foi o ano máis caro dos últimos 20 anos. Era trimestral, e tiña 18% de IVA, pois ainda así era máis caro que o. Entón, a cuestión non é esa. Non podes abaratar os costes os precios de costes. Non se pode. Que explicación ten os 400 euros do Reino Unido? É o mismo. O que pasa que depende... Porque na comunidade estamos en 180, 190... O outro día en Inglaterra estaba 230 ou 250. Por qué? Porque terán máis dependencia do gas, e a maior dependencia do gas, máis sube o precio, porque tens que pagar máis CO2, o gas... Non hai gas. É casi o doble, Perdón, quería preguntar, porque eu teño dúas facturas, un para a luz e outra para a gas. Sí. Porque a luz a teño na cooperativa e o gas a teño no daño. O daño que queira usted. O gas contrate con a compañía que queira usted, igual que a electricidade. Con Naturgy neste momento. Pero Naturgy cal? Hai dúas. Claro, ese é o que teño que ver. No gas, a maioría dos usuarios... A ver, no gas, porque empezou non fai moitos anos, e Naturgy levou a xente ao mercado libre. Você vai fazer un contrato de gas e electricidade e falle no mercado libre. Está no mercado, o sea, que están seguramente no mercado libre. Sí, você ten que mirar na parte superior da factura, na parte superior izquierda, arriba, ven, Grupo Naturgy. Si pon Iberia e mercado libre. Iberia, Naturgy, e letra pequena Iberia e mercado libre. Se pon Naturgy, comercializadora regulada, Gas and Power e mercado regulado. Vale. E no gas pasa igual que na electricidade. Mercado regulado, máis barato. E no de electricidade, o mismo. O sea, mercado regulado. Pode ser a circunstancia, imagine, eu fago un contrato no mercado libre o ano pasado. Se fai un contrato ano pasado, como estaba, o ano pasado baixou na tarifa do 0A, na máis xenérica, baixou un 40%. Con discriminación horaria, baixou un 20% de día e un 60% de noite. Se fai un contrato no mercado libre naquele momento, pois, durante un ano manteñen así, claro. No mercado libre sube ou baixa e o outro mantense igual. Pero, cando lle renoven, vai volver outra vez máis caro. Pode ser máis barato uns meses de forma puntual, pero no transcurso do ano máis caro sempre. No mercado regulado do gas hai dúas tarifas. TUR 1 e TUR 2. Ou 3.1, 3.2. A TUR 1 é para consumos inferiores a 5.000 kWh anuales, o sea, cociña e agua quente. O TUR 2 é para consumos de máis de 5.000 kWh anuales, que é cando hai calefacción. Entón, a diferencia é que no TUR 1 do gas pagas 4 euros fixos ao mes, consumo ou non consuma, e o consumo é máis caro. A máis de 5.000 kWh de consumo, se con calefacción, págase 8 euros fixos ao mes, pagas o doble, estou falando de números redondos, pero o consumo é máis barato. Entón, se pasa de 5.000 kWh ao ano, sale máis barata por 2 que tú. Sí. A ver, hai de todo, depende... O mellor está no mercado regulado. O meu caseiro é instalador de gas, entón a muller o que fai con a amortización é o que fai, o sea, o contrato de electricidade non fixo ela, pero pediu a tarifa máis barata. Entón non sei se con A ver. O sea, el mercado, o sea, claro, é tarifa máis barata nese momento que fixeron o contrato. Non ten por qué. O cabo dun ano pode subir. A ver, todo o mundo enfoca as cousas según o seu interés. A nivel comercial, a nivel de información, ou a nivel de que sei. Podemos enfocar isto con porcentaxes, podemos liar como que. E salir aquí con un concepto totalmente diferente á realidade. Vos oller o exemplo. Imaginade que hoxe costa o kilovatio hora de consumo a 10 céntimos. Mañá baixa a 5. Baixou o 50%. Pasado, suba 10. Subeu o 100%. Sí ou non? Está ao mismo precio.
pasado mañá que hoxe. Pero ti pensas que vais 8,50, se vai 800, pagas un 50% máis. Estás pagando o mismo precio. Iso pode utilizar para venderche, para liarte, para que che fai o fixo, que che fai o tal, que non lle... Hai moita xente que chama, está nunha compañía do Mercado Libre. Mira, quero contratar PVPC, non podo. Non podo. Chama, mira, dixeron que non podía. Se usted quen chamou? A compañía na que estou. E a compañía na que está do mercado regulado, non, entón non podo. Non lle minte, pero non lle di a verdade. Si contratou fai 3 meses unha tarifa, pode pasar no mercado regulado, vamos. Pode ter penalización, pero pode fazer unha cousa. Imaginade que estás de alquiler e o titular do contrato é o propietario. Ti, como inquilino, podes pasar o contrato a teu nome e contratar con quien queres. Sempre que pasa teu nome, que hai un cambio disso, sabe? Entonces, normalmente os contratos son por un ano. O primeiro ano pode ter penalización. Hai que mirar, se contrataste no Mercado Libre, se estás no Mercado Regulado, podes ter cando queres que non te penalizan nada. Por qué? Porque te interesa que te vayas por Mercado Libre. Está claro. Porque non consumía tanto que estaban chegando, o sea, unha factura de 95 euros. Mira, eu, deixémoslo antes. Chegou unha factura, a mí non, a un conocido meu, de 1.001 euros, dun mes. Andrés, podes mirar esta factura? Mandoume por WhatsApp, mándame a lectura do contador. Fixo un vídeo ao contador, mandoume, está correcto. Cal era a cuestión? Estaba no mercado regulado, tiña calefacción eléctrica, cambiou ao mercado libre. A ver se conseguía unha oferta. Claro, se a ti che sube o precio, busca as ofertas. As ofertas están no mercado libre, que non están no regulado. E o mercado libre sempre é máis caro, entón sempre vas pagar máis. Ofrezca o que che ofrece. Entón cambiou ao mercado libre. Pagaba moito, e chamou, mira, ou me revisades isto, ou me vou a outra compañía. Ora, espera, mira, non se preocupe, poñamos un pago fijo mensual. De canto? 30 e pico euros. Dixo, como vou pagar 30 e pico euros se estou pagando 100 e pico? Espera, mira, 72. Vale. E acabouse o comentario. Acabaron a conversación e acabouse. Non lle leu letra pequena. Que di letra pequena? Se usted se pasa do consumo estimado para ese ano, paga a diferencia. A que precio? Nese caso, a 25,8 céntimos. Estaba a 11. Non, estaba a 9,50. Claro, pasouse moito, porque lle calcularon moi a baixa, pasouse moito, 1.001 euros. E outra señora de 80 e pico de anos, tamén fixeron por teléfono, a un mes de penalización 700 e pico, outro mes 900. É máis dun caso. Entón, claro, non se pode fazer, ahora non se pode fazer visitas comerciales porta a porta. Está prohibido, por lei. Pero podenche fazer por teléfono. Porta a porta, se che veñen a porta alguén a vender, estás interesada, podes mirar a oferta, a venda, a comparar a factura. Por teléfono non faz. Nin sabes o que che ven. Iso está permitido. Esa é a diferencia. Temos algunhas preguntiñas que fan por YouTube, digo, para... a primeira é de Santi Palavea, que di que hai compañías do Mercado Libre que se especializan en vender enerxías renovables. É certo ou timo? Eu considero un timo. A CNMC certifico. Vou contar unha anécdota. Un amigo meu estaba pasando o can de noite, e ve un veciño, tamén co seu can. Olha, sabes que fixe un contratei enerxía verde. Pasou en Madrid. Porque hai que mirar da ecoloxía, hai que mirar de non contaminar e tal. E xe que un can non contrataxe, como a compañía das Brancas. Ven aquí, xa veis. Vieron aquí, e o seu cable, puxeron un cable ao contador verde, E dixeron, mira, ven, ese teu cable, sí. Acaba aquí. Este é o teu, este é o meu. A corriente ven do mesmo sitio. Chámolle como queres. Non che poden separar a enerxía verde para ti. Tócache que che toca, a que esteña producindo. Se está producindo gas, tócache gas. Se está producindo eólica, tócache eólica. Ti autoconvences que queres ecologista porque ti contrataches verde. E vai che cobrar máis caro. Se non é máis caro, é punto. Vale. Despois hai outra pregunta tamén relacionada de Manuel Feán que di
que opina das cooperativas como Goiener, Somenergía, Nos Enerxía? Cooperativas con unha porcentaxe de autoproducción poden ofrecer prezos menores que os das grandes empresas? Non poden ofrecer precios menores que os de compra. A ver, toda a produción vai ao povo. E dai compra todas as compañías ao mesmo precio, según a hora que compras. Non poden vender máis barato. Se venden máis barato, perden caro. É unha cooperativa que conozco a xente que dirixe a cooperativa, reconóceme que non pode ver. Se des que internet tampouco te pode hacer moito, directivos de comercializadoras din que o PVPC hai que quitar, porque non se pode competir co PVPC. As grandes compañías queren quitar o PVPC. Por qué? Para manejar o mercado como fin. Se ti non tens unha referencia con un precio base, tens que adaptar e buscar ofertas. Pero, non ten sentido o PVPC. Non ten sentido que haga un precio máis barato e que teñas máis dereitos. 26.805.000 en xaneiro de 2021 usuarios con contratos de 10 kilovatios ou menos. Con opción de contratar o mercado regulado ou o mercado libre. Olha, avanza un momento. 26.805.000. Vamos a avanzar. Na mesma fecha, mercado regulado, 10.692.000. Mercado libre, 16.149.000. Esta xente está pagando máis, sí ou sí, e perdendo dereitos. Por que o fai? Porque a gañar. Nadie cambia o contrato para pagar máis e perder dereitos. Mirad, maio 2013, tarifas con discriminación horaria, 324.000 suministros. 655.000, 1 millón, 1,5 millón, 2 millóns, 9.665.000. Sabedes por qué? Porque as compañías do mercado libre, como poden facer a oferta que queiran, a maior parte, podes dar un momentillo para atrás. De 26.800.000, por aquí, se vos fixades, 24 millóns e medio, estaba na tarifa sin discriminación horaria. 1,5 millón, 2 millóns, a tarifa con discriminación horaria. Avanza. Avanza, por favor. Aquí, casi 10 millóns. Por qué? Porque a compañía do mercado libre facía unha oferta con precio para todo o día. Normalmente, na maioría das grandes, que eran as que facían, 14-15 céntimos o ano pasado. Pero, na letra pequena, poñía que, obligatoriamente, que les cambiaban para esta tarifa. Entonces, eles pagaron o ano pasado a 11,5 de día e a 4,5 de noite, e cobraron ao cliente todo o día a 14-15 céntimos. O sea, un 80% de máis. Está permitido facelo, porque pode facer o que quero no mercado libre. O problema é do usuario, se tu estás aquí, podes aguardar, non sei se teño por aquí a... Pode aguardar un momento. Achas? Non, vaya. Este é o bono social. Diciembre de 2014, 2 millóns e medio. Xaneiro de 2021, 1.106.000. Non ten sentido. Que hai xente que perdeu o dereito a ter o bono social por estar no mercado libre, non? Por estar, a ver, as familias numerosas teñen o bono social sin outro criterio de ningún tipo, económico, non, por ser familia numerosa. Pois hai moitísimas familias numerosas que teñen o bono social, porque están no mercado libre, porque non se entera, porque non renovan, que hai que renovar cada 2 anos, a veces non. O sea, isto é como funciona o mercado libre e o mercado libre. Entonces, é por outra cousa importante, que antes os contratos con menos de 10 kilovatios tiñan, sin solicitalos, se lles daban automáticamente o bono social. Agora non hai que solicitar. E isto desapareceu. Agora por criterios económicos. Bueno. Que non moito. Non, avanza, vamos apurando. Podes avanzar un poquinho? Non sei se teño por aí. Bueno, estas son as comercializadoras. A diferencia está grupo, o sea, logotipo da marca, Energía 21, que sería Endesa, Energía Ceuta, comercializadora regulada, Grupo Naturgy, Basel, que é a comercializadora de referencia, que sería EDP. Estes son os grupos. Pois claro, ti ves Naturgy, e a maioría de xente non sabe se están regulados ou están no libre.
Se está no regulado, ten que poñer comercializadora regulada Grupo Naturgy. Se está no libre, Naturgy Iberia. Esa é a diferencia. Resol é do grupo, pero chamase Resity. Podemos facer. E hai uns teléfonos de contacto para chamar. O sea, ti se estás en Naturgy Iberia e queres pasar ao mercado regulado, non podes chamar a Naturgy Iberia, tens que chamar a Naturgy comercializadora regulada. É como se estás en Vodafone e te queres cambiar por Movistar, non chamas a Vodafone, tens que chamar a Movistar. Ou ao revés, pode... Bueno, aquí que... A ver, apostar pola eficiencia enerxética. Lámparas LED, electrodomésticos eficientes, non ter os aparatos electrónicos en stand-by, regular a temperatura da nevera, congelador, programar a lavadora en fríos, programas fríos, tal. Pode ser aproveitar o calor residual, e tal. Pareceme moi ben. Apagar os pilotos, porque iso é moitísimo, pero para aforrar enerxía, para non contaminar. Non solamente para aforrar, senón para axudar a contaminación. Pero, sin embargo, teño unha torre Eiffel en alto do ano, o acueducto de Segovia e o Monte Gaiás. Gasta máis que o piloto da televisión. Bueno, outra cousa que é importante é que si consumo, pode avanzar. Podes avanzar un pouco. Que a xente non se dá conta, deshumidificadores consumen pouco, pero está moito tempo. Pois, un deshumidificador de 340 de 300 ou 400 vatios, que hai moitos casos, dimo xente, están todo o día funcionando, consume tanto como ao resto da vivienda, como a todos os electrodomésticos da vivienda. Vale? Un congelador ou arcón, cando produce xeo, que non cerran ben, pasa igual que de aquí. Encontrei moitos casos destes. Teño un problema, pago moito, non sei de que. E moitas veces non teño culpa a calefacción. Mira, pagas moito de verão e de inverno. Por lo tanto, non é calefacción. E bombas de auga. E vienes nos familiares que teñen bomba de auga, pois vai por un desalgo, non para, pero con bastante frecuencia se dan estes casos. E isto consume tanto como o resto da vivienda en conxunto. Podes avanzar. Entonces, bueno, non creo que hai máis, pero acababa aquí. Para aforrar na factura, consumir o menos posible en punta, axustar a potencia contratada, contratar menos de día e máis de noite, contratar en PVPC, e se reciben algunha oferta, é Mercado Libre. E se é Mercado Libre, é máis caro que todo. O PVPC non ten ofertas, nin chama a nadie. Podes avanzar. Mirad, bueno, aquí son un montón de números, vamos a simplificar. Este é o precio medio da subasta do PUR, euros megavatio, anos 12, 13, 14, hasta 21. Co fondo roxo, o mes máis caro do ano correspondente, co fondo azul ou verde, o máis barato. Fixados, 51, 53, precio medio anual 46. No 2013, 44. No 2014, 41. 15, 50, 39, 52, 57, 47 e 34. E vamos este ano un 76. Que se incrementou aquí. Miren, pasamos, aquí está 50, 40, 20, aquí, nos meses da primavera, como chove máis e fai vento, baixa o precio de enerxía, porque hai auga e vento. No brao, podes encarecer un pouco, porque fai máis calor, máis demanda, non chove. Pero, aquí, desproporcionouse. 83, 92, 105, 136. Isto que tratan de compensar ca baixados do IVA, do imposto especial e as tasas. Para que ao final quede como este ano. Bueno, entón aquí vese cando o primeiro semestre, o segundo, como podedes ver, o ano máis barato foi o ano pasado, 34 euros megavatio hora, aquí 40 e pico, 50, 52, 57. O ano 2018, 57. Por iso, o presidente do goberno dixo que este ano quería conseguir o precio deste. Se lle baixas todas as tasas de iso, pois este 76 quedarán sin 55, 60. Por aí andará, a media que fixo antes. Avances un momentinho. Para fazer un exemplo xeral.
Contrato de potencia 4 kW, consumo anual 3.600 kWh. A potencia sempre son kilovatios, o consumo kilovatios hora. Canto costaba no ano 2010? Canto costaría isto? 636 euros. 2011, 744. 2012, 795. 71, 32, 71, 667. O máis caro, 2012, 2018. Como vai a 31 de agosto o precio medio deste ano? 774. Mais ou menos como aquí, máis barato que estes dous. Tampouco pasou, non se acaba o mundo. Vale? Pero a sensación que tedes todos é que nos vamos a arruinar. A rapaza que estaba aí que día, bom, vai subir o doble. Non debería, por qué? A media anual andará aí. Vale? Por lo tanto, se pagamos máis agora, pagamos menos os outros meses. Pero a media anual vai andar dos. Pero os medios de comunicación e as noticias que hai é que todo o mundo salga a buscar ofertas para acabar pagando máis. Bueno, ora fixados, 795 no 2012, o mismo consumo con discriminación horaria 540. E nadie contrataba esta tarifa. Pois nadie. De 26 millóns e medio, 25 millóns non tiñan contratado neses anos. O sea, todos os anos baixaba 80, 100 euros, 120 euros. Bueno, este é o mismo, o que miramos antes de 14,7, 6,5, ahora estaría 16,6, 20, 29. Casi nada. Aguantes un pouco. A día 14 deste mes, a media, desde que empezou a subir o precio, desde 1 de xuño, costaría o ano, baixando ao 10%, 864. Se fora o precio normal, sin estas subidas que está tendo, se viran os precios normales, en vez de 874, sería 716. Ainda que tovera o 21% aquí o 10. As ofertas do Mercado Libre, teria que costar, se lle ponen un precio fixo, 16,9 céntimos todo o día, costaría 864, como aquí no mercado regular. Vale? Porque a xente dime, pois un precio fixo, despreocupos. O outro día na radio, non señora, é que eu cambiei porque me ofreceron un precio fixo, así me preocupo que era faiga comigo. E pois isto vai ser máis caro. Fai agora que falta, non gano nada. Pero non me preocupo. Pero non me preocupo, xe. Bueno, se eu non me preocupo, de outra maneira. Cada un podes avanzar. Pero que ainda queda outro. Sabedes como compañías que dixeron que iba a cobrar o megavatio que está a 180, 160, que iba a poñer 60. A mí, como poñen un megavatio agora non me importa, non importa que marxen lle van a meter. Entón, un megavatio, poñín un día que estaba a 60 euros, ao final queda 85. Se lle poño os peaxes e os cargos, 21, 12 e 9. Vamos a avanzar. O MI, 113. Oferta, imaginade que está o 113, e pon o 60. A diferencia son 53. A 5,29. 3.600 kW ano. Se deixa de ganar isto, porque se compra así, ou vende así, deixa de ganar isto, kilovatios hora. Por 3.600 kW ano, dependendo o porcentaxe de usuarios que lle contraten, perde de 1.262 millóns de euros ao ano a 5.000 millóns de euros ao ano. Vosotros credes que como podía haber perder isto para abaratar os costos? Creo que non, non? É a única forma de facer. Claro. Non sei se xa se acabou. Non. O mesmo. 31 de agosto. Costaría 809, o 10%. O que pasa que aquí xa variou, porque agora xa cambiaron o 5,11 ao 0,5, entón xa cambiou. Pero 809, se fora os precios normales, serían 666, con os 60 euros, 733, e con precio fixo 915. O sea que, ao final, sempre acabamos salindo máis caro. Claro. Non sei se acabou xa, porque isto estuvo facendo a última hora. Quedan 3. Pô. Non, esta é outra. Sí, claro que é outra, sí. Isto é o que costaba a 2,0A. Mirad unha factura de un veciño meu
que me dixo que se lle podía botar un vistazo. Tiña este contrato con Naturgy. Tiña a factura ali. 60 días, 3,3 kilovatios de contrato. 451 kilovatios hora de consumo. Pagou 119 euros. Esa mesma factura, no mesmo período de consumo, a tarifa sin discriminación horaria, porque a mí que lle contrataba a discriminación horaria, pero tiña un precio para todo o día. Vale. Costaría 86 euros. Con discriminación horaria, 75. E pagou 119. Se fora ahora que a tarifa TD, con toda a subida, pagaría 110. En vez de 119. E lle sería máis barato que o ano pasado, que foi o máis barato dos últimos 20 anos, e lle sería máis barato que aquí. Esta compañía, que lle cobrou de 75 a 119 euros de máis, agora vai regalar ao revés. Non vou creer. Queda algunha máis? Sí, creo que unha, non? Pensad un momento. Número de suministros, 26.500.000 euros. 26.500.000 suministros. Que podemos ter mercado regulado ou libre. Imaginade que lle poñen un marxen de 2 céntimos por kilovatio hora de consumo. Por 3.600 de cada un, ao ano, con impostos, recaudarían 2.426 millóns de euros de máis ao ano. Se o facemos de outra maneira, 16 millóns que hai no mercado libre, con un incremento ao mes de 15 euros, xa vimos que no outro lado, a factura anterior, eran 42 meses, que serían 20 euros, poñemos de 15 por 12 meses, 2.970 millóns de euros que se pagan de máis sin necesidade. Un sobrecoste, que a diferencia deste sobrecoste, solamente radica que me facture unha compañía do mercado regulado ou que me faga factura unha compañía do mercado libre. Non hai outra diferencia. Sí. Temos aquí unha pregunta de Manuel Feán que pregunta: recomenda entón PVPC regulado sabendo que iso implica que só as empresas grandes do oligopolio ofrecen esa modalidade? A mí que me ofrezca dame igual. Eu vou pagar o coste. Eu prefiro pagar o coste a Naturgy, Iberdrola ou Endesa que pagar un sobrecoste ás mismos do mesmo grupo ou a unha cooperativa de vecinos. Vai me salir máis caro. 1 euro, 3, 20, pero vai me salir máis caro. O problema é que moitas salen 20 e 30 euros máis cada mes. O sea, sobrecostes de 40, 80. A ver, a mí tramo unha factura 95 euros. Iberdrola. Digo o nombre porque teño a factura ali. A mesma factura, no mesmo período, o mercado regulado, 50, 40 e pico euros máis, casi un 100%. Iberdrola, pero colles outra compañía do mercado libre, porque unha compañía do mercado libre, para o mismo suministro, no mismo contrato, ten varias opcións. Con distinto non. Porque se te pode vender máis cara, non te vender máis barata. Ora explicádeme como un usuario, a mí pasou isto, xente conocida, oi Andrés, pasaron unha oferta, se non te cambies que a Mercado Libre. Vendía chave, 3 personas, o mesmo día, a mesma semana. Oi Andrés, mira, pasaron unha oferta aquí dunha compañía deste sector. Se non te cambies. E xa firmei o contrato, pois para que me chames. E bueno, pon aí o contrato, pedirle unha factura para tomar os datos, sí. Pues larga a factura e o contrato que che vou mirar. Para demostrarle, para que se... Estamos falando do director dunha oficina bancaria, un profesor do instituto e unha empresa. Contrato. Tiñan discriminación horaria. Precio de noite. No contrato, a 8 céntimos, kilovatio hora. A factura que lles enseñou para tomar os datos, precio de noite a 4 céntimos. Explicádemo como unha persona que ten a factura diante, que está vendo que paga 4 céntimos, fixe un contrato para pagar a 8. Díxeme, explícame isto. É que me dixo que era máis barato. E te crees que 8 céntimos é máis barato que 4? E se che di que é máis caro, firmas? Non. Que che ten que dicir? Pero que tens que mirar, se é verdade. Ese é o mercado regulado e o mercado libre. Para mí é peor que a que só con o precio na subasta. Muy ben. Bueno, pois creo que foi bastante didáctico e dentro de toda a dificultade de poder entender
Son moitos sistema, moitas pero temas. bueno, creo que A ver. queda claro, non, que o mercado Non moito, regulado... non moito. Porque a xente está preguntando se vale a pena o mercado regulado. Xa, bueno, tamén supoño que é porque hai moita xente que, pues, como no meu caso, estamos igual en cooperativas e que a priori pensamos que bueno, que pode ser máis beneficioso, ao final pode ser que non sexa tanto. Económicamente non. A cooperativa, se te interesa, igual que a enerxía verde. Se ti tes a consciente de que compras enerxía renovable, enerxía verde, como che garantizan que che traen pagadas? Tócache que che toca, pero ti estás satisfeito porque queres enerxía verde. Padriñas non discrimina. Sí, sí. Corriente de por ali. Sí, Aí non discrimina se é verde, rojo, colorado. Non, en A mí, principio, a ver, porque a enerxía verde pagas máis caro. Debería ser máis barata, pero pagas máis caro. Por qué? Porque queres verde. As renovables deberían ser máis baratas. De feito, que marca o precio é o gas. Ou a hidroeléctrica, gas marca as renovables. Entón, por que máis caro? Pero págache porque ti queres ser ecologista. É verde? Non. É o que lle cabe. Pero estás satisfeito ti? Vale. Estás satisfeito de estar nunha cooperativa? Vas pagar máis? 3 euros ao mes? Vale. Perdes dereitos? Vale. Pero se estás satisfeito, cada un está contento, cada un dos seus cartos fai o que quer. claro. Bueno, pois mentirme, grazas polo teu tempo e pola explicación. Nada, a vos, pola invitación. Imagino que quedarán dudas plantar. Aquí teño o meu teléfono, se algún teño unha dúda que non poden solucionarles, tamén poden pasarlle por un WhatsApp ou tal, sin problema ningún. Exactamente, calquera dúbida que teñades podedes escribir a dereitos@mareatlántica.org e aí tamén podemos, pues, bueno, intentar a través de Andrés solucionar todas estas dúbidas que aparecen. Ainda que parezca que non, eu encontrome con facturas que me manda unha xente por errores de distinto tipo e cobrarles 200, 400, 600 euros de máis. Joder. E a xente non reclamaba. Pero o mellor foi tamén na radio, e pois, podes mirar isto. E reclamar, e teño que devolver, claro. A ver, unha cousa é que iso hai que ter moi en conta, O sea, protestar e outra reclamar. E a xente temos costumbre de protestar.